Na Escola Unitaria de Aralde, en Vila García, están matriculados 19 nenos e nenas de 3 a 5 anos. Escolares que, segundo os pais, reciben unha gran educación. O problema que atopan neste centro son as súas instalacións. Os días de choiva, os menores non teñen ningún patio cuberto nin accesos protexidos ao recinto. O Consello Escolar xa está farto desta situación. Porque o que non é normal na época en que estamos é que este cole carezca dun servizo de que os nenos salgan de entre 3 e 5 anos, repito, que non teñan onde abrigarse, non teñamos os pais tampouco onde abrigarlos, tanto para salir como para recollelos, e levamos así 2 anos. Os pais e nais denuncian o rexeitamento sufrido por parte do xefe territorial da Xunta en Pontevedra. E por parte del, o único que recibimos foi directamente que non se iba a invertir un duro nas escolas unitarias, ademais palabras textuales deste señor. Entón, así como están presumindo, enchendo a boca de que van a de que queren promocionar o rural, incentivar o rural, eu digo, se esta é a maneira de incentivar o rural, é mellor que collan as maletas e que se vayan para a súa casa. O Consello Escolar reclama un patio tapado para que os escolares poidan sair ao exterior os días de chuvia e unha cuberta para acceder ao recinto sen mollarse. O Concello comprometeuse a facelo pola súa conta despois de negociar sin éxito coa Xunta, pero un ano despois non se levou a cabo ningunha actuación no centro. Ora o Concello nos dixo que se iban eles a facer cargo de cubrirnos o de facelo cuberto, pero fai un ano. Pero agora estamos á espera deso, porque as palabras son moi boas, tivemos reunións co alcalde, faláronos moi ben, pero feitos todavía non hai ningún. Segundo o Concello Escolar, o Concello está pendente dun documento para poder aprobar a obra, pero en Aralde seguen agardando. Tamén reclaman á Xunta o mesmo trato que o resto de colexios. A nosa pregunta é, que pasa, que os colexios unitarios, os papás, as familias, non pagamos impostos como se paga nas privadas e nas concertadas? Por que hai esta diferencia? Somos inferiores, estamos descatalogados por algo ou algo? Os pais e nais aseguran que este é o único centro que carece deste servizo. Advirten que se ninguna administración toma medidas, comenzarán a movilizarse para loitar pola protección dos pequenos.